A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, acompañada do alcalde Esteban Ares e a directora territorial da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, Begoña Freire, comprobou o resultado dos traballos levados a cabo nos núcleos de Corral de Abaixo, Chousa e Corral de Arriba, na parroquia de San Xoán de Camboño. A actuación cun investimento de preto de 385.000 euros enmárcase no Plan Urbe impulsado pola Xunta, co fin de axudar as administracións locais a financiar diferentes tipos de intervencións. Neste caso, aportando o 70% do orzamento. Unha actuación moi feita, con moito cuidado, pensando nos veciños e tamén pensando na humanización do entorno. Un entorno que, tal cual estamos vendo, donde se fixo unha actuación mesmo no propio asfalto, donde se fixeron tamén un soterramento de liñas, tanto eléctricas como liñas tamén telefónicas, donde se fixo tamén unha canalización tamén para os vertidos das aguas, para as liñas de abastecemento. En definitiva, unha actuación que pon en valor esta parroquia. Dende o Concello agradeceron a actuación, contribuindo á mellora estética e funcional destes núcleos. Agradecerlle á Xunta de Galicia o traballo e a colaboración que fai con nós, porque aquí xusto máis no núcleo desta aldea foi obxecto dun plan urbe no que se invertiron casi 400.000 euros, é unha aportación moi grande e realmente podese decir que transformou o interior da aldea de arriba a baixo. Foi unha obra moi longa, foi moi difícil de maniobrar nela polo, digamos, estreitos que é o interior, pero creo que a vista está de todos e das fotos e vídeos que se ven que quedou espectacular. A xente está encantada e a aldea pois creo que cambiou a imaxe súa para o futuro e ao final os veciños iso é o que precisan e iso é o que agradecen.